Coa metade da legislatura consumida, o alcalde de Rianxo fai un balance positivo destes 2 anos no goberno, nos que o diálogo coa veciñanza está moi presente para coñecer as súas necesidades. Rianxo en Común tomou a 8 de xuño de 2023 o mando do goberno local rianxeiro con 5 concelleiros. Pasaron xa 2 anos, a metade da legislatura, e o alcalde Julián Bustelo fai unha lectura positiva deste tempo que levan gobernando no municipio. O primeiro que fixemos foi poñernos a traballar na regularización da cuestión económica, aprobando eses orzamentos aos que aludía, os orzamentos do ano 2024, que ainda queda moito que facer nese sentido, pero nos axuda a marcar o ritmo de traballo para ter unhas contas actualizadas e para sanear calquera situación desfavorable que nese eido poida afectar ao Concello, non? Ademais, desbloqueáronse diferentes proxectos, puxéronse en marcha diferentes actuacións, aproximadamente actuacións por importe de 1 millón de euros que teñen que ver con saneamentos, asfaltados, ampliación da rede de abastecemento de agua en distintas parroquias, por tanto, un importe moi importante para un concello como o noso. Bustelo apunta que neste tempo afrontáronse tamén demandas máis pequenas, actuacións máis ordinarias, pero necesarias. As veciñas agradecen e, ademais, tamén unha forma diferente de entender a política municipal, non? Establecemos unha dinámica de diálogo cos veciños das diferentes parroquias, visitando cada unha delas polo menos 2 veces ao ano, recollendo de primeira man as distintas necesidades que nos poden plantear, dando conta tamén das actuacións que se fan ou das que se pretenden facer. Por tanto, o balance que fago é positivo, como comento, por poñer orden nas contas municipais, en que insisto que queda traballo por facer, por avanzar en obras importantes en todas as parroquias do Concello, ademais. Outro aspecto que destaca é a mellora de acceso aos núcleos rianxeiros, poñendo en valor a participación da veciñanza na acción municipal. Un cambio notable, tendo o meu punto de vista, e outros 2 anos que quedan por diante para seguir traballando e para seguir avanzando. Xa que sinala que quedan aínda proxectos e iniciativas que sacar adiante neste tempo e que definiu de retos importantes para Rianxo. Licitacións que están pendentes, tan importantes como a do Servizo de Recollida do Lixo ou a do Servizo de Axuda no Fogar, que estamos convencidos de que temos que resolver no que resta de legislatura. Temos en marcha distintas actuacións que se enmarcan, como comentaba, no ámbito do saneamento, do abastecemento, de asfaltados, etc., tamén en todas as parroquias, e temos tamén en axenda outros proxectos máis importantes que tamén nos que tamén temos que ir traballando no que resta de legislatura para avanzar ou para incluso chegar a desbloquear, non? Proxectos tan importantes como o que ten que ver coa nosa fachada litoral. Cun obxectivo claro, priorizar o peón e destacar a ría.